anda por aquí. Nusca, que xa hai lista de espera. Xa hai lista de espera, Dios mío, que se tiño os números dados e teño a xente aí esperando por min eu a facer tempo, a esperar a facer mesedilla, que estaba acabando de ferver a agua. Bueno, que tal, ojo? Te damos la bienvenida, xa non olvides proteger tu privacidade e cumplídeme cas normas de seguridade. Sabes, aviso vos con tempo, non dixades palabrotas, nin tacos, nin cousas desas, que me censuran todo. Que sepades que moi boa tarde, antes de nada, María José Rodríguez, que xa estaba aí de primeira encabezando a lista, e Rochi, que tamén está aí. Moi boa tarde, Rochi, e máis María José. Pero hai máis xente, falademe máis, porque senón eu non... Se non me falades, eu só vexo a cantidad de xente que está, pero non sei quenes sodes. Bueno, ainda que me dixades quenes sodes, tampouco sei quenes sodes, porque a maioría de vós non vos conoso de xeito non virtual. Entón, tendesme que dicir, hola, son tal, de tal sitio, está quentando o sol. Para sabermos como está o tempo máis que nada polo mundo inteiro. Karina desde Sevilla, hola Karina, que tal? Moi boa tarde. Ana Filgueira tamén, moi boa tarde. María José, boas a todo o mundo, moi boa tarde, querida xentiña de polo mundo adiante, moi benvidas unha tarde máis en directo aquí á miña cociña. Todas moi benvidas. Sol, dinos, hola Nusca, que tal? Sol, perdíxedeme de onde son, desde Oviedo. Hola Julia, que tal? En este momento así, para saludar, está genial que me dixades de onde sodes. Non me vou acordar de todo o mundo, é imposible, para min é imposible, é inviable, pero sí que me podo facer... Hombre, xa empezou a chegar aquí ahora a xente así, de repente. Sí que me podo facerme unha idea máis ou menos de onde sodes, pero bueno, sodes moita xente, é imposible, quero que o sepades, pero bueno, son de Palmeira e canta o sol. Non me esperaba menos, Karina, porque aquí tamén está cantando o sol. De feito, tuve que baixar un pouquiño a persiana, porque, bueno, xa se ve como entra pola porta, non? Porque está cantando o sol. Que conste que fai media horiña, nublouse todo, e tuve que ir abaixo a horta correndo, porque as zanorias que plantín po último vídeo que vos fixen po canal xa están así crecidiñas, e dixo, vou nestapar porque como isto é unha xiada, calle encima somos aquela. Hola, Fina, que tal? Desde a Coruña, está nublado. Ves? Porque está entrando de xeito, claro, da Coruña para baixo. E aquí tamén creo que se vai a nublar, porque creo que dá chuvias para miércoles ou jueves, xa. En Palmeira quenta o sol, dinos Karina. En Coruña está nublado. Claro, porque, bueno, está vindo o tempo de arriba para baixo e creo que vamos a ter nublados tamén por aquí. Hola, miña flor! Desde Davos, en Suiza. Non vedes? Aí ao ladiño. Suiza é aí ao lado. E que tal está o tempo en Suiza, Carmen? Bousas, contenos aí. Hola, Juapa, desde a Ría de Ferrol. Moi boa tarde. Que tal está o tempo por Ferrol? Fernando, porque creo que tamén está nublado, non? Por aí, baixando pola Coruña, Ferrol, ao mellor tamén está algo nublado. Hola, desde a Coruña está nublado. Vitoria, se non lo dixo antes tamén, non sei, non me acordo quen era. De Oleiros a Coruña, nublado. Aquí en Palma, buen tiempo. Sol González. Aquí en Palma, buen tiempo. En Palma de Mallorca, claro, hombre. Pois genial. Puro sol, Fernando. En serio, en Ferrol? Sí. Carai. Bueno, aquí tamén, que está quentando o sol. Pero esperamos chuvias prontas, con un pouco de baixada de temperaturas, que aquí leva uns días quentando o sol genial, pero creo que dá mal tempo. Rosa María dinos desde Villa García que tamén fai sol. Estamos tendo uns días super chulos, super genial. En Buenos Aires, aquí José Luis, desde Buenos Aires. Desde Buenos Aires, José Luis, que tal? Ribeira, José Luis Ribeira, desde Buenos Aires. Que tal está o tempo por aí? En Vimianzo despejado tamén, maravilloso aquí na montaña. Sol todo o día, carai.
Que suerte tamén, estamos tendo suerte porque febreiro está sendo... Bueno, vamos a cruzar os dedos e vamos a esperar que o bo tempo aguante unha semaniña máis, porque eu non é que che sea moi festeira, pero a min o Entroido gústame moito. As festas de carnaval e as charangas e os desfiles e as comparsas e todo eso, a min gústame moito e gústame disfrazarme, entón paso ben. E quería que estuvera bo tempo, porque, bueno, teñovos agora, dígovos unha cousa para vos invitar a vir a un carnaval. Desde Cangas, hola Lorrito, que tal estamos por Cangas? Por Cangas, ben a quentar o sol, seguro. E desde Vigo, dinos Irene, moi ben, moi buen tempo. E en Mondarizo fai un sol de... Tende cuidado, que nos pechan a cuenta, eu aviso, eu digo por mí, pero tamén eu digo por vos. Sabedes, me imagino que, mira, son de 50 personas agora mismo, e só 11 chismes así, que non costa nada, que é gratis, dadelle aí ao me gusta, que non vos costa nada. Sabedes aquel vídeo que puxen, non sei, fai uns días, que vos falaba de... Bueno, dixi rápido para que Facebook ou YouTube non lle dea tempo a censurar. Carallo, dixo Sabela e viña da confesión, preguntou se era pecado e dixeronlle que non. Acordadesvos dese vídeo? Cantas das que estades aquí vistedes ese vídeo que puxen? Levantade así a man, poñede así unha mansiña. Pero iso non o dixo Sabela. Non, pero hai que ter cuidado. Xa che dixo eu. Eu vou empezar as flores de carnaval, pero agora hai que atender a pantalla. Bueno, pero mira, ahora atendemos a pantalla, facemos un directo pequeniño, solo de unha hora, e listo, depois seguimos cos preparativos de carnaval. Dicía a de Fontes Fernández que mande mans así, vale, el tuyo está, moi bien, agora sai 22, non os 56 que estades, que non sei por que non lle dades, só me gusta, pero bueno, pois ese vídeo que vos falo, pechoumo, Facebook, Meta, puxome que, vamos a dicir o que me puxo, eu xa sabía, dixo eu, a ver, puxome, así, puxo o vídeo como pixelado, e pon, contenido sensible, cuidado, que se vienen curvas. Este vídeo se ha ocultado para que las personas puedan decidir si lo quieren ver o no. Si lle dou a máis información, o que pasa é que este vídeo está como algo censurado, non se pode monetizar, non me contabilizan que a xente o vexa, nin nada, porque, sí, pecharon o vídeo, pero mandiño unha reclamación, porque me parece ridículo, porque, o sea, eu non inventín o Hyundai Kona, non teño a culpa de que os que lle puxeron o nombre ao coche non sepan que Kona en gallego é unha cousa que ao mellor é sensible para este tipo de gentuxa. Despois, a variedade, esa nova que lle puxeron o nombre de Pirola, a variedade do COVID, eu tampouco non lla puxen. Me imagino eu que sería tarea dos profesionales asegurarse que Pirola non significa nada malo en outro idioma. O gallego é un idioma, pois estaría fácil de mirar. Non é unha cousa que digamos solo aquí, dicídelo todos, ou non. Bueno, pois censuraron o vídeo por dicir... É iso que dicen? É iso que dicen que, o sea, non brin a variedade do COVID, antes de dicir a palabra, e non brin que era unha marca dun coche, antes de dicir tamén a palabra, pero non lles gustou. Teñen a sensibilidade teñena un pouco alta. Entón, téndeme cuidado co que dicides aquí. Eu xa sei que o sol é de... Pero... Tens que contar alguna historia dese libro tan chulo que tes. Sí que teño que contar, é verdad. Pero... En Buenos Aires, ola de calor. Ah, en serio? Dinos, Luís, ola de calor importante, hai 8 días, temos para rato. Ah, bueno, pois a disfrutalo, home, unha ola de calor tal, pero sempre se pode ir ao río, á playa ou algo así, a refrescarse. Moi boa tarde, Florentina, moi benvida.
Dádelle a me gusta, facédelle caso aí a Florentina, que é verdad. Bueno, pois moi benvidas a todo o mundo que estades aquí agora. Eu vino. Non, si vos penso que o podedes ver, se o ides a mirar, podedes ver o vídeo igualmente, pero tendes que decidir porque é, como pon, sensible, pero é que eu non bautixen esas cousas. Contenido sensible, vídeo censurado, pixelado, para que la gente decida si quere verlo ou non, por si acaso su sensibilidad se le nubla la razón. Entón, pois eso, Casa Rural. Hola, que tal? Moi boas. Que tal van eses chícharos? Pode ser que era que plantaras uns chícharos que non che naceran. Casa Rural de María, de Carballeda, non de Carballeira, de Carballeda, que se nos explicou que non era de Carballos. Os chícharos ben, non? 16 gradiños en Valladolid. Agradicidísimo, home, claro. Non, agradabilísimo. Moi agradable. Aquí tamén, a verdad que levamos uns días super... Moi bo día desde o Galiñeiro, Cristian, que tal? Tamén aquí levamos uns días así, pero creo que nos den ola de calor. Facebook está sensible, si, non, sensible está máis que sensible. Mira, esta semana penso que foi porque non me pasou a min sola, está pasando a moita xente que xa vive desto ou que xa é youtubers, bueno, que lle está pasando que creo que deberon de meter para probar algunha especie de inteligencia artificial, unha IA para controlar os cortes, sabes, para facer a selección de que vídeos ou que fotos son sensibles ou non. A inteligencia artificial será moi boa para moitas cousas, será moi inteligente, pero non sabe pensar aínda ben, porque me censuraron un vídeo, este foi censurado totalmente, porque conteñía tamén, isto a semana pasada, bueno, ou ao mellor fai 10 días ou así, por contenido inadecuado, incitación al odio e palabras malsonantes. E vou vos a dicir cal era o vídeo, non sei se o vistedes ou se tal, pero bueno, o vídeo era 4 fotos montadas en un vídeo logo, pero 4 fotos, nin siquiera se dicía nada, cero patatero, da miña veciñiña, a niña, así con un pitiño, así. E son as 4 fotos iguales. Está así a meniña co pitiño, depois está así, depois está así, depois está así. As 4 fotos son casi iguales, cunha música bonitiña, porque hasta é unha música así como con un violín e así. O vídeo non dura nada, pois dis que incitación al odio, lenguaje malsonante e el vídeo ha sido censurado. Tuve que mandar unha reclamación e dixi, pero por favor, que mo revise alguén que teña mente, sabes, que teña pescozo, que teña cabeza, e se revisaron e volveron ao seu estado natural como eu o puxen. Pero están que non lle vale nada, é que non lle vale. E despois eu vexo cousas que cuidado, Eu vexo algunhas cousas que cuidado, e despois quítame a min o vídeo por non... Bueno, para que sepades que tendes que ter cuidado co que se fala, co que se di, co que se escribe, con todo, porque todo lle sona mal agora a Facebook, máis a Instagram. Entonces, bueno, San Google está por outro lado, aí non nos coñece o galego. Pero é que sí, Carme, pero é que, aínda que non conocera o gallego, o vídeo ese do que eu falo, que só son 4 fotos montadas en un vídeo chuliño dunha meniña con un pito na man, que, digamos, estaba a meniña en bikini, ou algo así, cunha sudadera abrigada de arriba a baixo, porque foi, non sei, fará 2 meses ou así, pero era inverno, cando nos eran os pitos. Fai un mes e pico. E a meniña só está co pito así, tapada cunha sudadera, con un aquel, pois non, censuraron igual, así que non ten nada que ver co gallego, porque é que no vídeo non se di nada de nada, a cero patatero. Bueno, boas tardes, Joaquín, moi boa tarde. En Tomiño fai un sol... Este home acaba de chegar, decidillo vos aí, Pregúntame un día,
por que aquí dicíamos tanto, e a contestación miña foi que era o noso patrón. Pois ben contestado, e senón que se veña. Desde Zaragoza, Diana. Moi boa tarde, Diana. Hola, que tal? Como vamos por aí por Zaragoza? Plantei unas fresas e algunas tienen flor e algunos frutos moi pequeños, ya. Se los tengo que quitar. No, para nada. No, que va. Plantaste fresas, pero claro, plantaste fresas que venían compraste las plantas, las plantulitas, que tal, porque esas veñen como máis preparadas, xa veñen preparadas están abarbadas así todas xuntas, contéstame, pero creo que sí. E non pasa nada, en canto lle ven un pouquiño de caloriño ou días de sol despejado, a fresa é o que fai, o sea, empeza a botar flores, espera a que haga calor. Así que se os ten, a ver, non van a chegar a medrar as fresas como para dicir, boa, que fresas teño, non van a chegar a madurar, a poñerse rojas de todo, porque van a quedar aí medias verdes, pero non pasa, podenlos comer incluso, Bueno, se son as primeiras eu non as comería, deixaría que a planta traballara na túa terra e se alimentara da túa terra antes de empezar a comer o fruto. Pero non tens por que quitarlas, está ben. De feito, si ves, claro, ao compralas así non é o mismo. Eu, por exemplo, que eu recomendo levantalas todos os anos, as fresas, levantalas, sacudilas, sanealas, quitarlle un tronco gordo que lle nase como unha especie de raíz leñosa que non a leva a ningún lado e oprímelle o crecimento. Bueno, teño 2 vídeos, polo menos, solo exclusivamente de como tratar as fresas, tanto para levantalas no inverno como os coidados que necesitan tamén no verán, que as fresas necesitan uns coidados porque a fresa como a calquera outro tipo de planta, pero a fresa en especial, en canto fai calor, empeza a botar follas, flores, frutos, bueno, debería de ser moi frutífera. O que non lle pode faltar a unha fresa é humedade, nunca. Non pode estar encharcada, pero nunca lle pode faltar humedade. Este é un tipo de planta que non podes dicir, bueno, pois vou regar unha vez á semana e o día que vou encharco de agua para que teña agua bastante. Eso non lle sirve, porque se carece durante 2 días de agua, e eses días fai unha temperatura tremenda, a planta non quere morrer. Entón, o que fai é como facer unha pequena hibernación e queda como latente. Despois non vale de nada que lle botes agua. Sí que, a ver, sí que vale. Volve como a resucitar, pero retrasa moitísimo o crecimento e máis a produción de... Chao! máis a produción de fruto, retrasou moitísimo, porque o tempo que botou sin agua o que fai é facer unha reserva para si mesma, para non morrer, unha reserva de energía para ela, e a agua toda para ela, pero olvídate de frutos. Entonces, despois, cando lle botas a agua de repente, claro que lle vai a sentar ben, porque estaba carente de agua, pero vai a botar, ao mellor, un mes para volver a arrancar e volver outra vez a ter unha produción boa. Así que a fresa non pode carecer nunca de humedade. Hasta incluso vos direi que pode carecer de fertilización. Pode lle faltar algún nutriente. Pero as raíces, se están en terra e teñen humedade, a fresa xa debería de dar ben. Entón, veu os vídeos, vale. Porque no verán está, imaginadevos, non? Bota todo o verán con de 25 a 30 grados de temperatura ou máis. Claro, eu falo sempre de por aquí, pero, bueno, máis ou menos sobre 30 grados de temperatura. Esas fresas están como queren. Veña, bota flores, flores, fruto, flores, follas, follas, follas grandes como verduras. Entonces, claro, os primeiros días que lle faja un pouquiño máis de frío, sabes, que empeza a baixar a temperatura, baixa, non sei, pois ao mellor de 20 grados, empeza a baixar a temperatura, as noites empezan a ser frías, a fresa que fai? Vai a seguir botando fruto, pero o que vai a facer é botar as lianas, vai a botar unhas lianas, e cada cuarta, bueno, dependendo da forza que teña a nai, a propia planta, non? Pero das lianas vai a botar en cada cuarta unha planta nova de fresa, idéntica, non é que sea un fillo, é un clon idéntico da nai. E onde pousa, bota raíces e iso pode ser unha nova planta, pero é que esa liana non ten fin, non para nunca, nunca. Pode medir 2 metros e ter ao mellor, pois, 20 fillos. A ver se a deixamos ir. Que pasa?
Se deixamos ir así, todas as plantas deixan de botar fruto, porque a todo non poden atender. Non poden estar botando fruto e máis lianas e atender aos fillos, e facer medrar os fillos. Entón, eso, no verán requiren tamén uns cuidados para seguilas tendo bonitas, activas e tal. As miñas non deixaron de dar en todo o ano. Moi ben, porque a min pasou o mismo, Cris. De feito, mira, levantinas, debe facer un mes, máis ou menos, ou así, levantinas, saneínas ben, bueno, fixo moito frío e choveu moito, están como atrasadas, están moi pequeniñas, pero non me importa porque eu sei que tan pronto empece a vir o caloriño, esas fresas van a facer como unha explosión de vitalidade que non sabes de onde lle saleu de repente. Pero as miñas non deixaron de dar. Tamén direi que as fresas non teñen o sea, non se lle fija tanto os azúcares porque lle faltan horas de calor, non ten nin o sabor, nin o dulzor de unha fruta do verán. Pero podese comer igual, o sea, que a min, que me gustan as cousas que non son moi dulces, e gustan as cousas agrias e un pouquiño ácidas, pois as fresas verdes de todo o inverno, eu cominas tamén. Hola, Nusca desde Bilbao. Hola, Alicia, que tal? Que tal por Bilbao? Porque estamos casi de acordo en todos os sitios, menos na Coruña, que estaba un pouco nublado, que está facendo unha tarde fantástica, que eu non sei que facemos aquí, tanta xente, en vez de estar a pasear. Nieves Salgueiro, hola, guapa. Gracias. Cando podo podar o limoeiro? Mira, casi é mellor agora, por que o queres podar? Porque o limoeiro non é o mesmo que un masanceiro, que un pereiro, que un melocotoneiro, sabes? Os limoeiros e os naranxeiros sí que os hai que podar, máis que nada para airealos un pouquiño no medio, sabes? Porque tenden a botar moita brosa, e pode ser moi productivo, pode botar, pero realmente o que te tens que preguntar é como eu tantos limóns? Porque o naranxeiro diste, bueno, naranxas ainda podes comer, entre zumos e tal, pero os limóns deberías de deixar producir no árbol os que vais a comer. Entón, son demasiado productivos, empezan a ramificar por todos os lados, e o que hai que quitar é o do medio, para facerlle en dentro que non estean as ramas, porque sabedes que os limoeiros botan tantas, que se cocha moitísimo. Como a calquera, é que non hai ni unha sola planta, árbol ou arbusto que non necesite unha boa aireación, que lle corra o aire para todo, para fungos, para bacterias, para calquera enfermedade que teña, se ten aireación é menor, sempre. Entón, no medio podeselle quitar un pouquiño o limoeiro, Nieves. Agora é o tempo, porque despois, ao mellor, vai a empezar a facer brotes novos enseguida, está agora cos limóns, sabes? Entón, de que sitio eres? Como está o limoeiro? Ten limóns agora? Pódese botar o plátano e as cascas dos ovos na agua de regar e trituradas? Pódese, pero non vale de nada, Cris? Xa che digo que non vale de nada, porque o que faz é coller imagínate, a casca de plátano, é que o digo moitísimo, a casca de plátano ten que estar deshidratada, o sea, desecada hasta a mínima expresión, ten que estar negra hasta casi crujiente, ao sol sécase moi ben, e se non deixala aí en un cacharro, nunha caixa de zapatos, por exemplo, de cartón, de plástico non, porque sempre vai a criar moho, e hai mohos que non son malos, pero outros son moi malos. Entonces, nunha caixa de cartón está genial, porque vai a airear ben, e o cartón sempre lle axuda a absorber algo de humedad. Sentí un ruido raro, pero xa sei que é. A tona, se a trituras e lle botas así ás plantas, o único que consigues é que a tona cruda estea reducida a unha mínima expresión, pero sigue sendo unha tona cruda, que o que vai a facer é pudrir. Ti vala a botar e vai a quedar na parte de arriba da planta. Incluso é malo, porque vai a facer como unha capa a derriba na terra, que ti non lle vas a ver, pero é unha capa moi fina que a piel do plátano vai a criar como unha costra e pode criar hongos, incluso é dañino. Eso a planta, o sea, a planta o potasio hai o que aportar xa a mínima expresión, deshidratado de todo e despois triturado, cunha trituradora, cun molinillo de café ou así. Ou incluso se non tes
trituradora ou non tes un molinillo de café ou así, ti secas ben, ou incluso podelas cortar con unha tixeira ou con un cuchillo antes de que sequen, porque depois son moi duras e co cuchillo xa non vas a ser capaces a cortalas. Entón, córtalas en verde e cando secan están moi finiñas e se non tes con que triturar eso, pois bótalo á terra. Pero xa non van a pudrir, porque xa non teñen humedad. Unha cousa que non ten humedad non pode pudrir, costalle moito máis coller hongos ou pudrir, sabes? Unha cousa que colle hongos é porque sempre ten presencia de humedad, de agua, non? Por eso, por exemplo, o xamón serrano se aguanta tanto tempo, é a carne cruda, bueno, salada, pero o principal é que está deshidratada, o sea, que lle quitaron toda a agua, ou a carne de porco salada, a agua de porco, ou sea, a carne de porco que salamos, aparte de que o sal lle penetra nas fibras, o que fai o sal é unha deshidratación. Fai que a agua que ten o músculo todo da carne, todo o músculo, se desfaga, sala da carne. Sale da carne a agua e iso fai que a conservación sexa por máis tempo, porque hai menos agua. Pois unha cousa moi parecida lle pasa ás tonas dos plátanos. As cascas dos ovos, bueno, as cascas dos ovos ainda chuo tal. Hola, Susanita, que acaba de chegar cunha che de emoticonos. Habláis de fresas? Sí, pero xa quedou atrás, xa falamos muchísimo. Nusquiña, eu tamén tomando cúrcuma con cítricos desde Burela. Moi ben, ainda que xa sabes que son de Betanzos. Moi ben, pois mira, Susa, moi ben tomando cúrcuma con limón. Genial. E plantas ti a cúrcuma? Porque eu plantei un par de anos ou así. Pero dixo, pa que tomo non me vale moito a pena. Porque xuntime con tanta, douseme tan ben que dixo, que va, nin o ginger tamén, non se chama o ginger, jengibre, xa non me salía o nombre en castellano. Por que nos podo acercarme a él? Non sei que me dis, por que nos podo acercarme a él? Sei que me falas do limoeiro, pero non sei ben que me preguntas, Nieves. Volvemos a repetir a pregunta. Hola, guapa, como evito que os paxaros me coman as sementes? Tapando, porque mira, eu no verán, si, é verdad que teño uns espantapájaros con forma de paxaro, o sea, os meus espantapájaros son como halcóns grandes, creo que teñen 1 metro de envergadura, o sea, cada ala medio metro. Son uns espantallos que voan, hai nos que espichar, levan como uns grilletes que giran para que cando o vento os gira non fajan nudos, e despois ten outro grillete arriba, e o paxaro que fai é estar voando co vento, non? Está moi guai, porque evita moito que vayan paxariños a baixo a coller, moitísimo, para min foi un descubrimento total. Pero as sementes da agora do inverno, o mellor é tapalas. Estamos no tempo de sementar, supoño que só sabedes, pero se non, xa vos lo dixo eu. En este mes de febreiro hai que sementar xa os tomates todos. Podedes empezar a sementar repolo, algún brécol, coliflores, lechugas, tamén podedes botar no vosso sementeiro. Pero como ainda esperamos, bueno, non todo o mundo, que as que son desde Ourense ou así un pouquiño máis de interior, non de Lugo ou así, pero de interior, tendes que esperar un pouquiño, porque ou plantalas fora ou nunha solaina, nun balcón que teñades coberto ou así, porque senón as noites de xeada non van a deixar medrar os brotes novos, as sementes lá. E as sementes, para que non ches coman os paxaros, hai que tapalas. Ou a que sementes te refieres? Porque aquí, por exemplo, mira, hubo un problema que vai a máis cada ano, e eu vexo porque boto moito tempo na horta, e ás veces boto moito tempo non perdendo o tempo, porque eu sempre digo que eu non perdo o tempo, eu empleo o meu tempo de outra maneira diferente a como emplea o resto da xente, non? Eu empleo moito do meu tempo mirando para as cousas, mirando como medran, mirando como desarrollan, mirando. Bueno, eu sei que xa fai uns anos que temos aquí, por aquí pola miña bisbarra, unha familia de corvos. Os corvos viven xuntos en familia, bueno, esta familia debe de ser, creo que o ano pasado eran 6 ou 7 ou así. Eu vin comer unha leira enteira de millo.
Póusanse, en canto o millo empeza a nacer así un pouquinho, botan o millo empeza a nacer con un par de folliñas, sabedes que bota así como un tubiño, e nese tubiño bota 2 folliñas. Bueno, pois cando está así, recién salido, 2 centímetros aínda, o que é o millo, o grande millo sementado, está hinchado, porque é o que fan as sementes, non? Humedésense, esa humedad axuda a que hinchen e despertan o germen que está en dentro, que é o que vai a abrir a semente para sacar para arriba a planta, non? Mais ou menos é como nacen. Bueno, pois cando está así o millo de 2 centímetros, o grande millo está hinchadiño, eu vi o corvo, pousábase e comía ese grande millo, ademais facía así e comía sin terra nin nada, limpiño, a de riba tiraba del e só comía. Sin levantar o vuelo facía tin, tin, e collía o seguinte grande millo, tin, tin, o seguinte grande millo, e así facía a ringloeira toda da leira de millo. Bueno, pois o prove do home tuvo que plantar o millo 3 veces este ano e non colleu un. Eu xa fai 2 ou 3 anos que os vexo, foi cando decidín comprar estes espantallos, que son como unha especie de águilas grandes que ademais brillan e teñen así como colores brillantes e están voando continuamente. E os corvos veno, de verdad que parece o vuelo de un paxaro, porque a veces fan así, sabes? E quedan así como planeando e de repente baixan e suben, dependendo da corriente de aire, non? Canto máis largo lle deixes o cordel, mellor. Que pasa? Que ás veces tamén se enrolla, porque eu poño para o vento dominante, pero para o vento dominante, como cambio un día, e veña para cá, teño a cana para este lado, e o que fai é enrollárseme na cana. Entón teño que ir, cada vez que vou abaixo, e desenrollo, sempre que ando, cando hai un cambio de vento, non? Pero se non poño para o vento dominante, e non teño problema ningún. Entón, os corvos ven ese paxaro tan grande, debe de haber como unha lei non escrita, nas normas do xelo, que estame falando, creo, unha lei do xelo que di que o paxaro máis grande é o que manda, porque os corvos a min este ano non me viñan, dou unha vida, de verdad que foi un inventazo. Despois tuven que guardalos no inverno, porque se non rompen, que o vento asouta moitísimo, e estes son como se foran cometas, igual que son cometas, realmente son cometas, son espantapájaros con forma de paxaro, pero realmente son cometas. Entón, claro, voan moito, e voan moi ben. É mellor sementar no invernadero ou fora? Eu non teño invernadero, a miña forma de pensar e de traballar é anti-invernaderos, pero se tes invernadero, mellor no invernadero, está claro, porque van a estar protegidas as sementes de intemperies. Non estamos aínda libres de que veñan 4 días de tronada e que veñan uns aguaceros destos de que caian 50 litros por metro cuadrado en menos de un minuto, sabes? Entón isto destrozache calquera plantiña que sea tierna, destroza. Entón, se tes invernadero, mellor no invernadero. Sabes que fago eu? Que este ano vou a probar. Se me sale ben, genial, e se non vou a chorar de rabia, porque a min o resto de, por exemplo, os pimentos, dame igual o tipo de pimento que sexa, berenjenas, calabasís, pepinos, esas cousas, dame igual comprar xa a plantiña para plantar, non? Alá en abril ou así, compro a planta, non me importa. O que si me importa é os tomates, porque a mí os tomates gustame moito. Os meus. Non sabía certo que estabas. Bueno, pois sí que estamos, María Souto. Dalle aí ao me gusta, que somos 79 personas aquí en directo e só hai 50 me gustas. Así que, María Souto, dalle aí ao me gusta, que non cobran, é gratis, sempre é gratis. Iba a dicir, hoxe é gratis, porque é sempre gratis. Entón, eu este ano vou a plantar fora, vou, na horta, directamente. Collín unhas mamparas, bueno, se vistedes o meu vídeo, que eu xa sempre tuve mamparas así para tapar, ou cachos de plástico ou así, para tapar según que cousas que semente. Pero incluso vou a probar que vin o outro día unhas mallas
non sei como se chaman, pero bueno, veñen sendo unhas mallas casi transparentes, como se fora unha entretela, que deixan pasar a luz do sol, pero son térmicas. Manta térmica, como unha manta térmica. E son moi baratiñas, que eu non sabía que eran tan baratas. E como lle ves utilidade, porque as podo usar durante moitos anos este ano, vou probar a plantar os meus tomates na horta directamente, nun bancal, porque ali teño o sitio de abondo. Eu antes plantabas aquí, puñas, bueno, aquí na miña cociña, porque non teño un sitio soleado que estea resguardado da intemperie, non o teño. Entón, eu plantaba, todos os días sacaba a caixa para fora e todos os días as caixas para dentro, dos tomates, pimentos, berenjenas e tal. É un chollazo que flipas, porque tan pronto viña a noite todo para dentro, porque non, se quedan de noite podenche morrer, co frío, non fai falta que sea moito, moito, moito frío. Entón, eu este ano vou probar así na horta. A miña pena será se me quedo sin os tomates. Eu, por si acaso, vou agardar. Eu gardo os tomates en servilletas, non? Non sei se sabedes, pero, bueno, eu gardo xa en servilletas de papel, para plantar o papel. Eu planto o papel completo. E vou agardar unha servilleta de cada clase, por si acaso non me van arriba. Plantarei, non sei, ainda que sea a finales de verán, para conseguir sementes novas deste ano, para renovar. Eu vou a plantar fora, pero, bueno, vounas a cubrir igualmente cunha mampara do baño, destas que estaban tiradas na basura, que son como de plástico, entón así non teño problema de que o cristal me vai a romper, e encima ainda lle de poñer a tela esta que non é calefactable, bueno, evita que teña que o frío, nunha noite de xiada, que lle chegue moito frío ás plantiñas. E que máis? Tienes alguna receta de jamón deshidratado con sal en nevera? Eu xa non teño unha nevera tan grande como para meter un xamón. É que meter unha pata de xamón en sal ten que estar coberto, porque primeiro hai que meter en salmoeira. Eu acórdome na miña casa, cando eu era pequena, témolo feito. Collíamos un capacho grandísimo, botábase agua, nesa agua botábase sal, non sei, a toneladas, pero a prueba de que xa estaba a salmoeira feita, isto valía para moitas cousas, facíamos carne en salmoeira, facíamos xamóns en salmoeira, e non tanto o xamón, sino a pá, a paleta de adiante, non sabes o que é a pá? Nós chamamos a pá, como se chama? Como se chama en castellano? A pá, a parte da adiante da pata do porco. Facíase en salmoeira, ou salpresa, para botar despois ao caldo ou así. A prueba, para saber se a salmoeira estaba ben, de sal, era botarlle 2 patatas grandes. Collíamos 2 patatas, así como isto, grandes, e botábanse no capacho, remexe. Ao principio, o sal desfacíase ben, pero cando chega un momento que a agua perde a capacidade de disolver o sal, porque xa ten tanta cantidad que non é capaz a seguir rompendo o sal, non? Cando as patatas flotaban perfectamente, que empujaba a patata e subía para arriba ao momento, sabe, empujábala e subía, estaba a salmoeira lista. E aí metías a carne, pero eu non recordo dixerche canto, pero ao mellor 2 días ou 3 ben, e despois salábase, puñíase en sal, e despois colgábase a curar no fallado. Pero nin eu teño, bueno, a salmoeira podería facer, pero non teño un sitio onde poñelo a secar que sea seco, porque ten que ser frío seco. Non vale un frío húmedo, porque senón podes che poñer rancio. A grasa ranciéntase e o oso tamén pode poñerse rancio. Entón, eu, eso non. Sabes o que me gusta? Que o fixen poucas veces, pero teño que facelo máis a menudo, e máis. Vou a facelo bastante a menudo hasta que sea unha profesional e vos poda enseñar a vos a facer o raxo. O raxo o solomillo salado. O sea, de salado non, curado. Eso sí que é fácil de curar porque é un cacho de carne pequeniño, é redondiño, máis ou menos ten o mesmo tamaño por todos os lados. Haino que poñer en unha cama con sal, con azúcar tamén, porque o azúcar tamén lle axuda a curar e a deshidratar, a perder toda a agua, e despois botanselle especias e tal, e járdase. Eso sí que teño que facer. Eu estou sementando, dime Susana Añón, estou sementando en semilleiros de pementos, calabacín
e aquí hai un montón de corvos e pejas, comen todo, telos que proteger. Teslle que facer unha camiña e poñerle por arriba unha rede ou malla de jaliñeiro, que se lle faz unha estrutura un pouquiño de xeito, sabes, perde un pouquiño o tempo e fai unha estrutura cuadrada, poslle a malla de jaliñeiro, porque esa non che entran nin ratas, nin ratos, nin nada. Bueno, o toupeira si vai por abaixo, si, pero a toupeira non come sementes, o que pasa que vai ali e destrájache e pérdeche a sementeira. O que pasa que, Susana, eu penso que para o calabacín é moi cedo, para pimentos non, os pimentos está ben, as que plantedes pimentos só tendes que ter xa plantados, esta semana xa a poder ser, porque o pimento tarda bastante máis en salir que o tomate, por exemplo. E dependendo de onde esteades, pero os pimentos sí que hai que telos xa plantadiños, e os tomates, dependendo de cando saquedes as plantas para fora, non é o mismo que me dixades que aí plantades. Eu, por exemplo, aquí na miña zona, en marzo xa se pode empezar a plantar, según que cousas, pero xa podes empezar a plantar as solanáceas, non? Pero en abril xa fijo, pero hai xente que non pode empezar a plantar hasta finales de abril ou maio, incluso. Entón, claro, sementar agora calabacín, o calabacín sale rapidísimo. Entón, e máis pode afectar moito o frío. De onde eres, Susana? Por aquí trocasas tamén, palomas trocasas, pejas, corvos, merlos, esos, claro, dadevos conta que os paxariños casaron onte, onte ou antonte, tan de luna de miel, teñen que alimentarse. Non, home, pero dixo eu que no inverno aos paxariños costalle máis traballo encontrar alimento, costalle moito máis traballo que no verán, porque no verán, se hai silveiras, hai amoras, se hai pinchos, poden encontrar abruños, frutos silvestres hai un montón, pero no verán. Entón, agora no inverno ou a primeiros de primavera, para eles que alguén plante un talliño de lechugas é un manjar, e teñen que comer porque se teñen fame teñen que comer. A ver, eu vexo o normal, non vexo normal que veñan á miña horta que fastidia, non? Pero se o pensas ben, é como un festín para eles, non hai onde comer, ti estás plantando cousiñas e teñen que ir a comer. Entón, ou proteges ben, porque senón van xa acabar co tallo de todo. E máis, sección grumet, que son brotes tiernos así de lechuguiñas, pimentos, tomates e todo, que se comen dun bocado, bueno, eso é unha maravilla. Xa si topan un sementeiro no que tendes un pouquiño de cada, eso é un festín, para un paxaro é un festín. Entón, claro que se poñen as botas, pero normal, pobriños, teñen fame. Entón, teñen que comer. Onde os comprache? O que? Donde os comprache? A ver, por aquí, trocazas. Milagros, non sei que me preguntas onde comprín. Hice un invernadero artesanal para semilleros. Moi ben, unha estantería de PVC cubierta con plástico cortado a medida para abrir cando haga falta. Low cost. Moi ben, ti as das miñas, Ana. Eu canto menos se poda gastar en cousas así da horta, mellor. Eu son tamén moito de dixir, isto pode-me valer para non sei que. E ao final, bueno, teño máis chatarra que outra cousa tamén así ás veces, pero que me pode valer para algo. Entón, pois eso. As cáscaras xa están deshidratadas e secas. Podo mezclalas na agua para regar? Sí. Pódese trituralas. Se as trituras non fai falta que as mezcles ca agua. De feito, é moito máis cómodo, de verdade, Cris. Tita as cascas de ovo. Igual, podeslle mezclar algunha de plátano tamén, non moitas, porque non é o mesmo botarlle calcio que potasio. Bueno, botaslle unha cucharadiña tamén por maceta de vez en cando e chégalle. Pero ti se o tes triturado en un bote de plástico, é moito máis cómodo coller o bote e facer así, a botarlle o polvo á maceta e por riba regar, porque xa a humedade xa se vai encargar de transportar os nutrientes hasta as raíces pouquiño a pouco. Non é vou non botar na agua tal, sabes? É moito máis cómodo, porque se o tes así en polvo durache anos sin problema ningún.
se están ben deshidratadas, duran, non se poñen malas. E tampouco, unha vez que están deshidratadas, non se sigue evaporando o seu calcio, digamos, non? Entón, eu aconsello que as seques, que as tritures, é verdad que pasas só mellor 1 hora ou 2 triturando, guardando e tal, pero é que depois tes ese potingue pa anos. É moito máis asumible pola planta, tamén. Xa solo ter que estar a ferver a agua, botarlle as cascas a que fervan, despois triturar eso, non é menos traballo que trituralas en seco para telas guardadas sempre, sabes? É como un bote de café, o sea, un café soluble destes. Está seco aí, está aí. Se non colle humedad, durache 1000 anos. Non sei se caducará. Estades por todo por aí. Donde comprache? Por que non se me están activando os chats? Que non vos vexo. Todos os mensajes son visibles. Xa non me estades falando, lo. Estadesme falando, falademe aí algo. Que non sei se me estades aí ou se está isto moi quieto. Quero dicir, dame a impresión que os chats non están funcionando. A ver, oye, non me deixedes así sola aquí, Faládeme. Pois non deben de estar funcionando, non? Me caches na marsalada. Pois non me está entrando ningún. A ver, vou probar. No. A ver. Ai, me cago na leche. Arre chispa, agora non son capaz de quitar eso dos chats. Pero para que ando a remexer? Eu non sei para que ando a remexer desde logo, Ai, Dios mío. Quítame isto de aquí. Ai, Dios, que rabia, non vos vexo. Ahora sí, coño. Ai, Dios, que rabia. Mi madre, gracias, mi masa, estou vendo que sí, que estades aí. Ai, que pena. Ai, Dios. Mima, que tanto me falástedes. Bueno, que rabias. Bueno, hai un montón. Te damos la bienvenida al chat. Non che dixo eu que non sei, non remexas, só sei, pero que non paro, quieto. Déixame tomar a manzanilla. Pregunta que vos quería preguntar. Bueno, supoño que vos ides a disfrazar agora en Entroido, non? De que vos ides a disfrazar? Contádeme aí. Contádeme de que vos ides a disfrazar. Porque seguimos aquí, gracias, casa. María. Gracias por me dicides que estades aí. Está quieta, para que remeses, non toques, para que tocas, coño? Eu sempre lle digo á man, pero... Bueno, de coño non se pode dicir, que despois pechamo o canal de YouTube. Falamos ou outra cousa, non, pero laricar tamén é verdad, tes razón. Unha tila mellor para ti. Eu non tomo tila nunca, A min faime falta o nervio todo canto teño, Dios mío. Andas todo ano disfrazada? En serio que non vos ides a disfrazar? María Benita, que di boas tardes nos, que supoño que acaba de chegar. María Benita, dille aquí a toda esta xente de que te vas a disfrazar. Porque eu teño que saber de que vos ides a disfrazar. Bueno, hola Luís Pazos, moi boa tarde. De que te vas a disfrazar? Porque a min a xente que non se disfraza, eu ofréceme desconfianza. E dice mi marido que lo soy, o sea, que o que vas a facer é quitar o disfraz de persona normal para poñerte... Eu tamén. Para min o disfraz preferido é de bruja chula. A ver, xa... Hola, moi boa tarde, Mila, bienvenida. De que te vas a disfrazar? Yo de nada, debo de ser rara, pero nunca me gustó disfrazarme. Pois sí, Fina, ti eres rara, pero non te preocupes, tienes solución. Bueno, eu vou vos a contar, ahora sí, aquí, creo que en riguroso, directo e exclusiva mundial, que penso que non me equivoco,
teria que facer un par de consultas, pero creo que vos digo en exclusiva mundial que Estamenda Lerenda vai a ser a presentadora do concurso de disfraces da Pobra do Caramiñal. Así que invítovos, atentas, invítovos a vir a pasar a tarde do martes 13. Eu tampouco non o puxen, a min que vou ter a culpa se queren, pero eu non puxen o día así. O martes 13 invítovos a vir á Pobra do Caramiñal ao Carnaval, ao Entroido. Haberá, creo que música, charangas ou comparsas ou o que haxa, e hai un concurso de disfraces. E podedes asistir ao concurso de disfraces. Eu vou no presentar. Eu de inútil. Porque ten un brazo roto, ai, pobriña, desde diciembre. É mellor que me quede na casa, pero encántame, para min son as festas. Pero vamos a ver, se é desde diciembre, mal que ben, xa podes ir así con el si ou aquelas ben, e vas de momia. Pero non me quedes na casa, muller. Vente a la Puebla del Caramiñal, vente á Pobra do Caramiñal. Iso. Bueno, vou fazer a presentación, entón. Todas aquelas, atentas, todas aquelas personas, dame igual a edad que teñan, pode ter 1 ano ou 101, dame igual, pero todas aquelas personas que vayan disfrazadas de bruxas ou bruxos, meijas ou meijos, feiticeiros ou feiticeiras, bueno, todo o que teña así relación co mundo das bruxas, meijas e feitizos, vou a subir arriba ao escenario e vamos a bailar unha coreografía para facer un aquelarre. Vamos a facer un aquelarre en directo. Isto é exclusiva, porque ainda estou preparando a festa e tal, non sei moi ben ainda como vai a ir, ainda teño que acabar de montar, pero xa vos vou avisando. Si vos apetece disfrazarvos de bruxas ou tal, e vos pasades pola Pobra do Caramiñal, ides a bailar comigo no escenario, porque me encantan as brujas. Entonces, vounos a subir a todas para arriba. E estás preciosa cando te disfrazas, e cando non tamén, pero xa veredes, xa veredes. Estaría guai. Que máis por aquí, Mila? Yo, de espantapájaros, como se dice en galego? En gallego, espantallo, chamase espantallo, ou espantapaxaros, se é unha palabra composta, pero espantallo tamén, espantallo. Tes que ir ao programa cos pés na terra. Bueno, que veñen eles aquí. Que conste que os pés na terra xa saliron unha vez, e outra polo Rego ou algo así. Eu xa salín en varios programas. Eu penso que cos pés na terra tamén salín. Eu o lunes á estrada. Ao Carnaval, home, claro, lunes de Entroido, martes de Entroido, miércoles de ceniza, jueves de comadres, viernes de difuntos, non, viernes de, como se chama cando se queima o Felipe, do Felipe, domingo de Entroido pequeno, é toda a semana. Nós temos toda a semana de Carnaval. Celi, Extremadouro, desde Amoedo, por que non vas ao Quen anda aí? Amiga, pois, mira, eu penso que sempre me usaron un pouquiño como de comodín, non? Si cando están ao mellor máis a xente que está ali a diario de vacacións, pois como para ir rellenando. Cando lles facía falta tamén. Pero, vou limpar aquí, pero ou encontraron a alguén que lle fai máis xeito, que non, ninguén é imprescindible, menos nun programa destes de televisión. Simplemente non vou porque non me chaman. Sí. Pero, bueno, teño chollos por outros lados, de feito, os carnavales estou tendo así cholliños, estame salindo traballos así por aí. Soledade, se che levo a queimada e non vou disfrazada, súbesme. Non!
O sea, se me levas unha queimada para facer unha queimada, como que non sabes bailar? Vou levar, estou dicindo, Sole, mira, dame igual a edad que se teña, o sea, váleme que teñan un aniño e máis 100 anos tamén, o sea, que vou a levar un baile moi cómodo, moi tranquilo e moi fácil de facer. Non vou levar unha coreografía, mi madriña querida, que non se poda facer no momento ou aprender no momento. Se te digo que a poden bailar nenos e nenas, bruxos e bruxas, podémola bailar no momento que lle vou enseñar, ímola bailar todo o mundo. Todos os xeitos vou poñer a bailar ao público tamén, así que podedes ir, porque tamén vou levar música cañera para que a xente da baixo, o público, baile. Así que se non ves disfrazada, non che vai quedar outra que moverte cando ao público, porque vou poñer o público todo a andar para un lado e a andar para outro. Así que xa adiantei moitas cousas, non vos conto máis. Pero a mí traime a queimada igual, porque ademais a mí gustame moito a queimada. E máis, aquí na bisbarra, pero máis, por exemplo, na miña casa, por exemplo, cando se fai unha churrascada, faise queimada, normalmente. Casi sempre é unha cousa como unida á outra, non? Fago demais para que me sobre, porque para mí non hai licor máis rico que un chupito de queimada. É unha pasada. É unha pasada. Frío, estou vos dicindo frío. Gústame quente tamén. A soplarlle, ou ainda que sea a apagarlle o lume, se ten forza bastante que che fai toser, para min, perfecta, porque para min a queimada ten que ter pouco azúcar e moito alcohol. Eu non che son nada dulceira. Xa nunca me gustaron moito os dulces, pero cada vez gustame menos. Eu, por exemplo, os licores café, a non ser que o faga eu, os licores café que hai por aí, para min é melazo puro. Non son capaz de tomalos por culpa do azúcar que teñen. De feito, eu non tomo refrescos, porque me repunan, non me gustan. E a queimada, como a fago na casa, controlo yo que lle boto, despois podela meter na nevera, podela meter no congelador, porque os licores que están feitos cunha caña, cunha graduación boa, métense no congelador e non chegan a congelar nunca, porque non teñen agua e alcohol. Entón, o que fan é collen corpo denso, densifícanse, non? Despois ti botas o licor, en vez de caer líquido, cai glop, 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 glop. Entón, eso da queimada, pois eso, a mí gustame moitísimo a queimada, ainda que sea fría. Así que unha botelliña de queimada, e sempre lle boto, cando agardo nas botelliñas, a que me sobra non, a que fago para que sobre, pero cando agardo nas botelliñas, sempre lle boto porque eu a queimada botolle tona de limón, grans de café, non? Entón, para saber que é queimada, sempre lle meto depois na botelliña un cachiño da tona de limón, uns gransiños de café, e serro. Iso está riquísimo. Hola, Nusca, Monse, Seoane. Encanta, hola Monse, encántame escoitarte nos directos, aínda que non teño terra onde plantar porque vivo nun piso. Pero, Monse, aquí non só falamos de horta e de terra, e que ademais eu non quero que se me encasille en ese aspecto solamente, quero dicir. Aquí podemos falar de moitas cousas, de comida que tamén che somos moi comeduriños e comaderiñas, todas as que estamos aquí, sabemos de dar ben ao dente. Podemos falar de moitas cousas. Entón, e se non, sácanos tema, Monse? Sácanos tema que nós aquí falamos de calquera cousa. En Baiona, esta semana, non son os... En Baiona son esta semana. Pois mira, aquí, na miña redonda, son a semana que ven. O sea, empezan este viernes, sábado, domingo, lunes, martes é o día grande, porque é o martes de Entroido, e despois é miércoles, jueves non, viernes, sábado e domingo, que é o día de comadres, e máis é o día que se fai o enterro da sardiña, que non sei por que se chama enterro da sardiña, porque realmente é un pasacalles no que se leva un Felipe, que normalmente non sei por que fai moita gracia a xente que leva un tarabelo así, e depois prendenlle lume ali en un sitio e vanlle as plañideiras detrás. As plañideiras son as mulleres que van chorando, que antiguamente era unha figura moi socorrida e que existía nos pueblos todos, o sea,
cando un difunto non tiña mulleres para chorarlle da casa, contratábanse ou alquilábanse, pagábaselle a mulleres que foran chorando detrás do difunto, porque cantas máis plañideiras, mulleres chorando, e curas levase o difunto, máis querido foi en vida. O importante era deixar bo sabor de boca antes de ser enterrado. Entón, eso, que as plañideiras é unha figura que existía aquí en Galicia. A mí gústame que se manteña, por exemplo, no carnaval, non entendo do enterro da sardiña, non o entendo, teño que preguntar, porque seguro que ten un sentido, pero o das plañideiras a min mólame porque cando lle explicas así a alguén que non ten nin idea, sabes, porque detrás van, de verdade, algunhas descañítanse chorando, porque ademais danlle premios a que mellora, e van vestidas todas de negro de luto pechao, e algunhas levan o pano por aquí por diante, outras levan o pano á cabeza, e van tan buiño como era, esas cousas que se din, non? Tan buiño como era, ai, túvose que marchar, mira por nós desde lá, esas cousas. A que mellor o faja leva premio. E logo, despois, afogamos as penas despois de enterrar ao difunto, que incinerámolo. Nós ao difunto aquí incinerámolo. E despois de que queda ben queimadiño, imos afogar as penas con viño. E entón pon o ayuntamento, pon unha carpa normalmente, porque sempre hai medo de chuvias, non? E aquí non se anula nada, sempre temos carpa por si acaso. Aquí neste ayuntamento, por culpa da chuvia, non se quita nada, vamos para a carpa. Entón, ali na carpa, pois, regalan de comer, non? Cousas típicas do Entroido, milindros, bizcochos, orellas, filloas, danche chocolate, viño, unha festaza, entón está por ali sempre a charanga, tocando, ou varias charangas, é moi divertido. Sí. A queimada, outro vídeo pendiente que teño, sí que teño, sí. Pois mira, ese é un vídeo que vou a intentar facer agora cando empece a vir así o tempo que no verán, aquí somos moito de churrascadas, ou sardiñada, quero dicir, tanto facemos sardiña ou xureles ou churrasco, pero a queimada é moi típica. Entón, o día da queimada ou da churrascada, fago queimada e monto un vídeo. Xa sei que o teño en pendientes, que é un Felipe, Susanita. Un Felipe, a verdade é que non sei por que escolleron ese nombre, teño que indagar un pouco máis, estou me dando conta que sei pouco para vos enseñar. O que fan é, o viernes de ceniza, o sea, o viernes de ceniza non é o jueves, como é, jueves de comadres e o viernes de queimar ao Felipe. É o enterro da sardiña, chamas así. E un Felipe é un muñeco, como se fora un espantapájaros, de tamaño real ou un pouco máis grande que unha persona, normalmente sempre vai ataviado cunha roupa de aguas, de mariñeiro, logo vai un muñeco de mariñeiro, que sempre, a mí non me fai gracia ningún, pero bueno, sempre vai co chisme de fora. Xa sabedes o que é, porque non o digo, porque senón vanme pechar o vídeo tamén. Pero poñen o chisme, e na punta do chisme sempre lle poñen unha luz, facendo ío. E chamanlle sempre Felipe. E ás veces hai sitios que eu vin tamén que lle fan a Felipa tamén, que é un muñeco igualmente de palla, vestida de muller, neste caso, non? Pero, bueno, normalmente é o Felipe. O Felipe é un mariñeiro, un muñeco mariñeiro. Entón, lévano, poñeno un palé, lévano a ombros, pois ou 4 ou 8 personas lévano a ombros, vai facendo un pasacalles por todas as calles de Ribeira, a xente vai detrás, xusto inmediatamente detrás do Felipe, que se supón que está morto, vai o cura, o sancristán, o da limosna, o monajillo, fan como se fora un enterro. Bueno, están disfrazados, non é nin o cura da parroquia, nin nada, están disfrazados. Xusto detrás desa comitiva de curas e tal, vai as plañideiras. As plañideiras son as mulleres que choran nos enterros, que, repito, é unha figura femenina
que existeu durante décadas nas zonas rurales, polo menos, que era, contratabas a mulleres para que viñeran chorando detrás do difunto, se ti non tiñas bastantes mulleres na casa que viñeran chorando, porque era unha vergonza que ninguén chorase por un difunto, aínda que fora malo como a rabia, pois contratábase xente para que viñera chorando. Eso de verdad, de verdad. Entón, para non perder esa figura, vai tamén detrás do Felipe chorando, a que mellor plañe, o sea, plañideira que mellor chore, que mellor faga o seu papel de viuda, danlle premio, ten premio. Entón, ao mellor vanche, pois, 30 ou 40 viudas ou 50 as que se xunten chorando detrás. E xusto detrás delas van a veciñanza toda facéndolle os aspavientos ao Felipe, hasta que o queiman. E pois de queimalo, pois a comer todos o... El entierro de las sardinas porque durante 40 días non se pudo comer carne e solo se comía pescado, sardinas, los probes. E la entierran porque ya se pode volver a comer carne. Pero por que non se podía comer carne en 40 días? Porque polo nacemento de que? De Cristo. Eso é cando morre, non? Non creo, non sei se será por eso, A ver, Mila, explícanos outra vez, ou mellor eso, porque non se podía comer carne... A ver, aquí non se pode comer carne en Semana Santa. Eso sempre foi así. Bueno, a non ser que pagaras o diezmo. Cuidado, que o diezmo parece moi alá dos tempos de María Castaña, pero non tanto, porque miña nai aínda mo conta. Os que pagaban o diezmo podían comer carne. Sabes, os que juntaban o cu ao cura pagándolle para poder comer carne en Semana Santa, podían a comer. E os que non pagaban, non. Eses cometían pecado impuro, infial, e iban dereitos para o inferno. Entón, non había cartos para peixe tampouco, comían verdura con verdura, que a tiña. En que idioma habla esta mujer? En gallego, Soraya. Bienvenida, Soraya. Hablo en gallego. Si hablo demasiado rápido, me lo dices. Si queres quedarte, si no, pues nada. Sigo falando en gallego, pero é verdad que non teño que falar despacio. En Vigo tenemos un dicho a chorar a canjas. Eso tamén sempre escoitín eu. E era antiguamente porque las pleñideiras iban a los entierros allí porque les pagaban máis. ¡Ah, non me digas, Susanita! ¡Ai, que guai! Non me digas! Ah, pois, mira, pois, cádrame ben, sí, señor, pois, claro. Mira que aquí sempre escoitín tamén a chorar a canjas, sabes? Aquí non me veñas chorar, vai chorar a canjas, pero non sabía o porqué. Era porque ali pagaban máis, lo. Mira ti, pois está moi ben sabelo, pois moitas gracias. Pois mira, unha cousa que aprendín hoxe. Que guai. Que guai, que guai. Soraya, suena moi bonito o tu idioma. Gracias, Soraya. Creí que eras unha destas que me venía a saltar a la yugular diciéndome que hablase en castellano. Hablo en gallego. Es un idioma del español, de España, y eso. Pero si hablo demasiado rápido, ralentizo un pouco. Avisádeme vos, porque eu se me embalo... A ver, sí, pero o chisme levo vivo polo que se ve encima con luz para atinar ben. Susa, non che entendo. Sí, pero o chisme levo vivo o chisme levo vivo. Polo que se lle ven encima con luz para atinar ben. Moi ben, Susa, rilo. Que de cousas me estaba enterando. Oxe, si dá justo, esta xente sabe muchísimas cousas. Que guai. Gallego. Que guai, que guai. Que cheo de cousas nos estamos enterando. En Cuaresma non se pode comer carne. Claro, pero Cuaresma é a Cuaresma é na Semana Santa, non? Que se supón que é cando matan a Jesús e non se pode comer carne hasta que resucite, non? Ou algo así. A Cuaresma son 40 días. E a cuarentena tamén. Incluída a Semana Santa. Claro, pero non entendo o que explicaba antes a outra chavala. Empeza a Cuaresma
o enterro da sardiña é o último día que se pode comer carne. Ese día empeza a cuaresma. O sea, empeza a cuaresma ahora, en febreiro. Pero Semana Santa en abril. Non sei, pois podes ter relación, sí, é verdad. Perdón, el entierro de la sardina, vale. El entierro de la sardina es cuando termina el carnaval. ¿Repetiste, Alicia? El entierro de la sardina es cuando termina el carnaval y después empieza la cuaresma. ¡Ah! Pero en todo caso habría que enterrar un xamón ou algo así, non? Enterrar a carne para empezar a comer sardiñas. Bueno, de todos os xeitos, na Semana Santa a sardiña está moi boa, porque se empezan a mollar o pan. Así que, sí, todos os viernes. Non é cuarentena, día... Todos os viernes é cuarentena, cuaresma. Non, a ver, 40 días... A ver, aclarémonos, Non, a ver, 40 días antes da Semana Santa non se pode comer. En 40 días antes de Semana Santa, o sea, 40 días antes de Semana... Ah, pois iso sí que me cadra. Iso sería cuaresma, porque son 40 días antes de Semana Santa. Iso sí que me cadra ben, porque si é o enterro da sardiña é ainda viernes que ven, o sea, 13, 14, 15 ou 16, 26, 26, e máis os 30 de marzo, 40, sustos. Ah, pois entón sí, moi ben. Joder, do que se entera unha, non ves? Claro, pois sí, son 40 días. Que ten que ver que maten a Jesucristo? Por non comer o cuerpo de Cristo. Iso é pecado. Non se pode comer carne por culpa de que, como a carne de Cristo estaba colgada na cruz e que tal, pois non se podía comer carne. A non ser que non pagaras, se pagabas o diezmo ao cura, daba un papel e quedabas libre de pecado e podías comer carne. Si non, non. Non se comía carne aos viernes. Durante 40 días non se pode comer carne aos viernes. Pero bueno, é o que dixía antes CML, que non sei quen é, que 40 días antes da Semana Santa. 40 días, claro, pero que así que me ven que o enterro da sardiña sexa viernes que ven. O sea, o viernes día viernes día das 6. Pois sí. Moi ben, joder, do que se entera unha, que guai. 40 días nos que os viernes se pode comer carne. Na miña terra hai un dito que cando che preguntan que tal estás, contestas como... Ten coidado, Susa, Rila, ten coidado que nos pechan a cuenta, censúrame todo, porque mirade vos que contenido teño eu, que hasta teño sempre coidado de non dicir palabras malsonantes, de non falar mal de ninguén abertamente, pode ser con metáfora, sí, pero tal, é que me censure, que me pechen a min os meus vídeos, non ten sentido ningún. Así que ten coidado, Susa. Eu entendín, con que poñades un punto, a buenos entendedores poucas palabras bastan. Bueno, que tal levades, vamos a cambiar de tercio, que tal levades as vosas hortiñas? Recórdovos que o martes 13 vou estar na Puebla, na Pobra do Caramiñal, facendo a presentación do concurso de disfraces. E todas as que suban, que estean ali, da igual edad que teñan, poden ser desde 1 ano hasta 100 anos, todas as que estean ali, que veñan disfrazadas de bruxas ou bruxos, meigos, ou feiticeiras, van a subir comigo a facer unha coreografía. A ver se non se me vai das mans. Somos moitos, se somos moitas, terei que baixar eu a estrada, a carretera, porque, claro, se somos moitas, o palco é pequeno, non sei como é grande o palco. Pero imaginádevos que facemos un aquelarre de máis de 50 personas, igual o palco non aguanta. Entón baixarei eu, pero a coreografía vamos lá a facer, Así que, se vos animades, e máis a que me trae a queimada fría tema que traer, así que veña.
Pois mira que ben chupoñome claro como puxestes, porque xa entendín eu. Teño que marchar. Bueno, Carina, pois moitísimas gracias por estar aquí con nós a tomar o cafeíño. Bueno, eu tamén dixemos que iba a ser un directo de 1 hora. Xa vai máis de 1 hora e cuarto, pero bueno. A ver, que nos contan? Nusca, yo hago sidra. Ai, que guai, te la cambio por queimada. Encántame a sidra casera. Casera. A embotellada moi pouca me gusta. Pero, bueno, pois terei que ir a probala, lo. O que pasa que cada vez hai menos alambiques que fajan unha caña boa, caña da casa, porque agora os aguardientes, o sea, a caña, cada vez é máis difícil encontrar a caña da casa. Eu quería saber cando é a mellor época para poñer trampas das velutinas. O ano pasado estuve a punto de abandonar a horta. Mi madre, en serio? Mira, eu faloche desde a miña experiencia porque é unha cousa relativamente nova, leva con nós que levan 5 anos ou así, ou 6, non sei. Combatilas é complicadísimo. O que hai que estar é moi atenta, porque ti se escoitas un zumbido, vas andando e escoitas un zumbido moi general, en algún sitio está, por aí. Se miras para arriba, o que pasa que, claro, en plena primavera ainda podes ver, pero no verán xa é complicado ver. Se miras de redor e a ves, chamas ao 112, teñenche que vir a quitar. Veñenche quitar o iniño. Profesionales, sabes? Veñen, mátanas primeiro, se ten que ser, collen o niño e quítano. Pero poñer trampas na casa, eu, pola miña experiencia, eu non a volvo a poñer nunca máis na vida. E vouche explicar o porqué. Quen foi? Susana, creo. Sí, Susana. Cando empezaron a vir, empezaron a falar que botando a mellor trampa para as velutinas, unha botella colgada, con un buratiño así para tal, agua con... Bueno, aí xa hai moita variedade de cousas para botar no líquido. Todos valen, porque a velutina come de todo. Calquera cousa lle resulta atractiva para ir. Que pasa? Que eu, un ano que as puxen, porque eu sentía tamén, vía tantas velutinas, tiñalle moitísimo medo. Incluso, tiña que ir para baixo, para a horta, ca miña inyección de adrenalina, Cuidado, que estou falando xa de alergias. Morríalle co medo. E, demais, escoitaba unha voar, se escoito un abejorro, non teño problema. Se escoito unha abella das nosas típicas daqui ou calquer tipo de outra abella que non sea das nosas, pero que andan, por exemplo, moito en algunhas plantas moi características e só están nesa época cando florecen, non? Non teño moito problema. Escoitoas, sei que eu, se non vou ali onde ela onde a mí non vai a vir a nada. Pero eu a velutina tiñalle medo porque escoitabas daquela, mi má atacoulle a un home, matou a unha persona que estaba desbrosando, matou-no porque lle picaron. Eu morría co medo. E entón, claro, escoitabas, esa se me puñía a piel de galiña, tiña que tirar todo e tiña que vir para casa, porque eu tiña medo, temía pola miña vida, o sea, é que se me pica unha, o mellor ainda tal, pero se me pica antes un gato, como fago? Ca miña alergia ás picaduras da abella. Entón, claro, puxen as trampas, que diste, empecín a colgar nos árboles, e debeu de ser pola primavera ou así, eu creo que lle botara sumo de arándano, sumo de masán ou de arándano. Bueno, era un sumo. Non sei cantas partes de martini blanco e non sei canto de levadura que debía que disolver na agua, tal. Bueno, resulta que a trampa era super eficaz. Era buenísima, buenísima. Pero se antes de poñer as trampas tiña 10, 20 velutinas revoloteando polas miñas flores, porque eu planto moitas flores alrededor do que é a horta de comer, non? Para que me axuden a polinizar a horta. E cando puxen as trampas, ao día seguinte non tiña 10, nin 20. Estaban os ensamios enteiros na miña horta. Porque
resultáballe tan atraente o líquido das botellas que algunhas se entraban a comer, pero outras eran as encargadas como de que encontraban de comer e iban a avisar para que viñeran a buscar a comida. E dixoche que era unha puñetera invasión. Para quitar as botellas, me las vi, me las desea, porque ademais era, colgaba a botella esa de agua, non? Co aquelo ao revés, facéndolle forma de embudo, para que se entran depois non puderan salir e tal. E ademais eran parvas, porque isto era de líquido. De velutinas había así na botella e seguían entrando. O sea que seguían entrando, morrían de calor, de asfixia, porque líquido xa non había, quero dicir. Pero as que había alrededor da botella, cuidado, porque claro, eso fermentaba, porque eu recordo que sí que lle había que botar levadura de panadería, de amasar o pan, e iso ao fermentar botaba un olor tremendo, iban chamar por todo o enxame, e dixoche que terrible, para min, o da trampa das velutinas, non. E non lle recomendo a nadie, na horta polo menos, se é nunha leira que non vas nunca, pero nin así, porque é moito máis cómodo e máis fácil chamar bueno, aquí podemos chamar ao GAEM. O GAEM é como se fora un corpo de axuda á cidadanía, non? Non sei se o hai en todos os sitios, pero bueno, chamando ao 112, eles se encargan de gestionar para mandarche unhas persoas que o veñan quitar. É mellor é sempre que o quiten os profesionales, o iniño. Claro, ti telo que localizar, ti non podes chamalos e dicirlle, mira, que eu penso que hai por aquí un iniño porque hai moitas abellas na miña horta. Así non, pero se ti o encontras veñen o quitar. É o mellor. Na Ulla busca que ali encontrarás boa caña. Então, esas son conversacións aquí entre a comunidade, non? Sementei pimentos, pero non dan nasido. Cando os plantastes? Hortinovata. Cando os plantastes? Porque, mira, vouche contar unha cousa. Os pimentos tardan moito en nacer. Incluso podenche tardar máis dun mes en empezar a nacer. Porque o pimento é moi selectivo. O pimento necesita aquela temperatura e aquel gradiño de humedad. Eu me imagino que cando os sementastes, tapástelos con terra, non? As sementes, humedecestes esa terra e tapastes con un plástico, porque é o que se debería de facer, para aportarlle calor. As mellores caixas, digamos, para facer de sementeiro son esas que son de forma pan. De pan de jabota, chamámoslle aquí. Como lle chamades? De corcho blanco. As que son que se usan para peixe e así, sabes? Porque aporta moito caloriño. Unha de caloriño que tal, retéñeno moi ben. E o plástico é para que non lle dé o frío de arriba e que condense tamén a humedad que vai salindo desa terra, condensase arriba e volva a caer. E faga como a humedad faga un circuito pechado e non teñas que cada día abrir para ir regar. Por iso o plástico de arriba é importante, mentre non empezan a salir as plantiñas. Furado, para que haga tamén un pouquiño ten que salir tamén o oxígeno para entrar outra vez dióxido de carbono para que as plantas respiren de alguna maneira, non? Hola, Fátima! Nós poñemos trampas e caen miles, claro, pero se non as pos, non vai haber miles na horta. Vai haber algunhas porque van a comerche ou as peras sanjuaneras ou as primeiras peras que che veñen, que iso sí, a velutina que fai é comer a fruta verde, se non ten outra cousa que comer e tes un ensamion por ali, un iniño de velutinas, e vanche a ir comer a fruta xa verde. Eso fastidia un montón, porque as peras, joder, eu levo casi 2 anos comendo casi sin probalas, porque cando me dou conta, e demais a pera colgada, empezan a comer así e só che deixan o cañoto do medio e a tona de fora, o resto comen todo en verde. Fastidia, pero se pos as trampas, miles, pero non as acabas nunca, non eres capaz. Marcho, un abrazo, hasta o próximo directo. Veña, chao María, hasta o próximo directo. Sí, por aquí tamén veñen a quitalos. E onde eres, Milagros? Eu supoño que os quitan por todo Galicia, por toda España, quero dicir, se chamas ao 112 porque hai un iniño de velutina, teñen que vir a quitar. Ou buscar os medios, ao mellor non teñen alguén que os vai a quitar, pero teñen que buscar alguén que o vai a facer, aínda que eles non podan. Polispán. Aquí chamamos de pan de jabota. Non me digas por qué, pero chamamos de pan de jabota, polispán. Corcho blanco ese.
Ola, dinos Mar, ainda cheguei agora que estivemos queimando as polas dos kibis. Bueno, e logo porque nos botas á composteira? Tes unha composteira moi pequena ou son demasiadas polas? Tes moitísimos kibis, moitos, non? Seguro que sí. Pero as trampas non solucionan o problema. Claro, tiñan que inventar algo que as matara no niño. Eu estou de acordo con ela, porque a trampa o que fai é atraer máis, e máis, mentras haxa un ápice de olor que elas detectan do líquido que botastes na trampa, van a vir máis e máis. A ver, tamén influye se tes ao mellor cerca, porque sabedes que a reina non sale agora, e agora mesmo as reinas están empezando a salir e a buscar un sitio donde poñerse e poñer uns ovos. Eses ovos van a ser obreras, van a ser as que despois empecen a facer o iniño grande, pero a reina de momento métese en calquera furadiño, non lle fai falta que sea nin arriba nin abaixo, calquera furado lle vale, pequeniño que estea á sombra, que non lle dé o sol, válelle. A reina métese ela sola, fai como pode, é un iniño primario, é un iniño así como unha mandarina ou así, e pon uns ovos, non sei cantos pon, pero o que pon son só obreras, e despois, cando esas nacen, o que fai é buscar, sabe, un sitio onde facer o iniño, e despois daí se empezan a facer o iniño grande, pero é que unha reina, non sei os ovos que pode chegar a poñer, pero que se hai 3 ou 4 iniños nun kilómetro á redonda, poden che vir á tua horta, porque lle pusestes precisamente unha trampa que resende ben. Susanita, teste que ir, veña, un biquiño. Moitas gracias por estar aquí con nós. Gracias. O ano pasado puxen trampas de levadura, viñeron todas as da parroquia, claro, encheuse a horta delas, claro, estuvo semanas sin poder ir á horta, pero foi porque puxastes a... Bueno, a ver, este é algo que é a miña experiencia. Eu conto-volo porque como o teño eu, que é como suelo facer os vídeos. Eu fago un vídeo basándome na miña experiencia. Non é para... Non sei, vou vender un vídeo, vou dicir que a Coca-Cola... Eu cando vexo vídeos deses... Non sei se me dan a risa ou... A Coca-Cola, que é buenísima para as plazas, non sei que... Bueno, pois eso, eu, por propia experiencia, non poño na miña horta nunca máis trampas para velutinas, ni de coño, vamos. Pregunta a Lolo Andrade no Quen Andai. Pregunta a Lolo Andrade. Quen é Lolo? Pregunta a Lolo Andrade no Quen Andai. Non sei quen é, pero se a conoces, pregúntalle porque non me están chamando. Pregúntalle que foi o que lle fixen mal, que ao mellor tamén dixen algo que non debía. A ver, é un programa en directo. Ti chegas ali e estás ali, entón ao mellor dis cousas que non o sei, Recordábache o de podar porque está a lúa na menguante e dixeches que era bo. Home, claro que é. Mira, é máis, é boa época non só pola luna, é boa época porque os árboles están empezando a despertar e ainda estamos no inverno, pero os árboles, se vos fijades, xa empezan a pujar, empezan a botar xa os brotiños novos. Antes de que empecen a botar de verdad follas, flores e todo, é a mellor época, porque empezan a despertar do largo inverno e van a ter como máis forza, máis vitalidade para poder cicatrizar os cortes que nós lle facemos. Que, bueno, todo isto temos que enseñar a facer un cicatrizante casero, porque me dixeron aínda esta semana, a ver, eu non sempre uso o cicatrizante, de corazón, tampouco che ando co líquido de desinfectar a tixeira para podar aquí e máis ali, nunca, non, bueno, sei que o hai que facer, pero eu non o fago, non sei, non teño tanto problema. Se tes problemas de hongos ou de fungos ou de unha viriosis ou así nun árbol, xa o sabes, non quero dicir este árbol está enfermo, pero non por podar, ou sea, está xa ao lado do outro, xa vas a ter o problema, telo que curar no árbol. Non porque podes, non sei, a mí non me ten sentido. Bueno, parece unha parafernalia, parece un... non sei, eu non fago. Esa se me foi a pinza. Non sei que vos iba a dicir. Non sei que vos iba a dicir. A ver, vos que estabades aí todos atentos, non tendes máis que facer que escoitar. Non podedes dicirme que era o que estaba a luna menguante, o das velutinas, moitas gracias. O das velutinas non, eso non estaba, eso só dixemos,
que eu non poño, as trampas poñense agora, cando salen as raíñas, para que non fagan os novos niños. Eu que vos dixía, que agora están saindo as raíñas para facer novos exércitos, digamos, novos soldados. Pero eu non poño, eu na miña horta non as poño. Na esquerda nunca máis. Eu sei que estaba falando de podar. Xa sei, estábamos dicindo o de cicatrizar, home. Si, home, estábamos dicindo de cicatrizar, que me dixeron a semana pasada, non? Que hai, que se lle boto de cicatrizar e tal. Temos que enseñar a facer un cicatrizante caseiro, porque tampouco non é comprar todo. Eu son así como son de aproveitar unha mampara do cuarto de baño, que me parece a mellor idea do mundo para facer un sementeiro, tapar con unha mampara, que non sea de cristal, porque de cristal rompe, sempre é unha chafullada ou tal. Pero esas mamparas que, mira, non pesan nada, cóllelas cunha man sola, cun gesto fácil, tapas 1 metro cuadrado o sea, para min buenísimas. Así como che son deso tamén, hai cousas que si se poden facer na casa con cousas que de refugallo, para que vas a ir a comprar un produto carísimo que ademais funciona exactamente igual. Pero xa vos dixo eu, mira, cando lle cortas a un árbol, a ver, se un árbol leva moito tempo sin podar, non? Imaginadvos un masanceiro, está grandísimo, ten ramas por todos os lados, ramas grandes, ramas pequenas, ten todo cruzado, ten unha maraña. Nese caso, recomendo sempre que non lle deades unha podadura de que sea unha cajadura, quero dicir, que o podedes todo xa no primeiro ano, porque pode, aparte de que pode sufrir moito polos daños que lle quitades demasiada rama, o que vai a facer normalmente, se é un árbol xa grande e con anos, vas a facer o efecto contrario, porque vais a volver moi vigorizante, vai a coller como moitísima fortaleza e vai a empezar a botar chupóns por todos os lados, e vas a ter que estar todo o ano corta. Entón, se o árbol ten moito tempo, pero o queredes podar porque o queredes baixar, que está moi alto ou tal, ide quitándolle, por exemplo, a ver, un árbol frutal, non? Ten un tronco e pode ter 4 ou 5 ramas principales. Cheganlle ben, 4, 5, 6 e tal. As ramas principales que salen do tronco principal, que depois fan así, non? E depois as secundarias depende do sitio que teñas arredor, pegado co outro árbol. Pero nese árbol que leva tanto tempo sin podar, que ten moitísimas ramas gordas, que son máis gordas incluso que o tronco principal, iso non é bo para o árbol. Entón, hai que quitar, pero non todas a xunta. Entón, ou lle quitas unha ou dúas cada ano e vas mirando como evoluciona, sabes? Entón, cando faz uns cortes grandes no árbol, ese sí que está ben botarlle un cicatrizante, pero non ten por que ser comprado, porque o corte non sabemos o tempo que vai a tardar en serralo, en cicatrizalo, porque cada árbol é un mundo e depende de como estea abonado e do fuerte que estea, como unha persona. Non é o mesmo que colleu a gripe que a colla o que está ao meu lado, porque eu podo pasar con uns síntomas leves de todo e o que está ao meu lado, ca mesma gripe, ca mesma intensidade, na cama, con 40 de fiebre, desfeito e tal, sabedes? Os árboles pasa o mismo, como non sabemos a vitalidade que ten para a súa capacidade de regeneración para cicatrizar aquela, sempre é bo axudarlle. Entón, tomade nota, porque isto hai de facer en un vídeo, porque só pensei moitas veces. Eu penso, pero depois non fago. Pero a vos, mira, 67 personas que estades aquí agora en directo, voulo a dixir en directo, para que teñades en conta que non hai que comprar todo. Un cicatrizante faise na casa, pero genial, en unhas condicións buenísimas. Mira, comprades un bote de vaselina, que vale para todo, para infinidade de cousas. A vaselina sin perfumes, limpa a nosa piel, é bo que teña perfumes. Vaselina blanca, o sea, sin perfume, sin aroma, sin nada. Vaselina pura, 100%, que é como se fora grasa de porco. Así, blanca, blandiña e tal. Bueno, vaselina blanca. Despois, colledes borralla de queimar no fogón. A borralla. Eso sí, aquí sí que hai que ter en conta que a borralla, sempre o digo, pero non me cansarei de dixilo, non pode ser de madeira tratada, nin pode ter, por exemplo, químicos
sabes, desto que diste, pois, botinlla, isto é de madeira, e ten moitos anos, non colle pulla porque lle botín non sei que líquido e foi buísimo. Se é tan bo que non lle entra a polilla, ten en conta que ese produto sigue aí. Eso non valería para queimar, ou valería, pero non uses neste caso, logo. Nin madeiras que teñan barnices, nin pinturas, nin nada. Madeira do monte para o fogón. Bueno, pois esa ceniza. E canela. A canela sempre vai axudar a cicatrizar calquera tipo de corte. Incluso para nós é boa a canela. As plantas axúdalle moito a cicatrizar cortes e feridas. Entón, ti cando necesites cicatrizar ese corte, colles, por exemplo, dependendo do grande, do que vos faga falta, porque falar agora así de cantidades é un pouco difícil, non? Bueno, colles un cacharro e botas un par de cucharadas grandes de vaselina, máis ou menos calcula que iso é o que vas a facer, non vai a multiplicarse. Se necesitas moito máis, botalle máis vaselina. A vaselina é baratiña, che pode valer un cacharro de 300 mililitros, €1. Nada. A borralla é gratis. Entón, colles a borralla e se botastes 2 cucharadas de vaselina ben cheas, cargadas, colmadas, unha ben chea de borralla, pero non de calquera xeito. Non botes unha borralla que teña cachiños de madeira que quedaron negros e quedaron como carbonizados, non? Que non acabaron de descompoñerse. Entón, para iso o mellor é coller un colador e botase tal e cólala, tamísala ben, sabes? Para que a ceniza que caia sea moi finiña, moi suaviña, porque non queremos tampouco que o corte teña grumos, o que queremos sellar. Bueno, pois, 2 de vaselina, por exemplo, e unha de ceniza, colada xa, sin nada, como vos digo. E aí botadeslle a mitad desta cucharada de canela, o sea, unha punta de canela. Iso espapádelo ben espapullado, e ten que quedar unha crema parecida á pasta de dentes, por exemplo. Non pode quedar moi líquida, porque se fixestes o corte así e queda moi líquida, vai xa estar a escorrer. Entón, iso non. Moi densa tampouco, porque senón non vas a ser capaz de estendela ben. Outra cousa, que hai xente que usa esponjas e así, non fagades eso, o sea, non pasa nada por usar as mans, nin guantes, quero dicir, é vaselina, é ceniza e canela, non pasa nada. Esas 3 cousas xuntas, a vaselina o que vai a facer é facer como de base para aguantar dos produtos, que son a ceniza, que vai a evitar hongos, por iso é bo para botar tamén os nosos cultivos, non? E sobre todo os que collen allos, cebola e todo iso é moi bo. A canela é cicatrizante, entón, o cicatrizante co preventivo de hongos e que a vaselina vamos a facer unha boa pasta, sabes? Tela que remexer ben, untala ben, e iso é unha pasta cicatrizante que flipas. E non fai falta ir á compra. E saleuche gratis, saleuche casi gratis. Así que no que anda aí chaman a quen lle mandan os políticos. Non sei, non debo ser afín. Pero tamén che vou dicir, eu posiciónome, o sea, quen me conoce sabe quen son. Eu sei quen son os meus, como dices, pero tampouco me preocupa moito, Si faz elección de personas por como pensan, bueno. Hola, hoy es mi cumple, por favor. Valen Lovers. Tenemos que cantar o cumpleaños feliz a Valen. Valen Lovers, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz. Voucho cantar en gallego. Parabéns pa você. No, ese en portugués. Parabéns para ti, parabéns para ti. Moitas felicidades. Se nos pasa aí unha vela, soplamos che todo, sabes? Axudamos che a pedir o desexo. A verdad que os limoeiros e as laranxeiras hai que poñerlle cachos de ferro na raíz. Non lle fan mal, pero, por exemplo, puntas, se ti desfaz algo que teña puntas tan oxidadas, non? Non costa nada, eu teño despichado tamén, pero o que fago é tamén teño un caldeiro ali, xa sempre por defecto, teño un caldeiro que non uso para outra cousa, no que cando teño así algún ferro que non teña aleación, sabes, que se é ferro deste que se oxida na agua que se descompón, e de vez en cando
collo o ferro ese, non é como o comprado, pero vale igual, porque a min funcioname. Entón, se me funciona, é porque funciona. Collo ese ferro, separo en partes de un 10. Por exemplo, collo unha serra desa agua ferrosa, que xa teño ali todo o ano, o sea, de vez en cando encho o caldeiro. Bueno, agora no inverno se encarga a chuvia, porque o teño totalmente a intemperie. No verán, como se evapora, vou non enchendo eu. E collo eso, boto nun caldeiro, e acabo de encher o caldeiro con agua normal, e rego, sempre é importante, cando lle botes un tipo de fertilizante a calquera planta, pero aos frutales máis, porque moita xente tende a non regar. Entón, se tes aquí o árbol e lle queres aportar ferro desta maneira, non? Como che dixo eu, ou sinisa, por exemplo, podes lle botar en seco e despois regar, ou regar e despois botarlla, porque a humedad vais a encargar de ir descompoñendo a pouquiño a pouco e de ir levándoa pouquiño a pouco, sin facer daño á planta, pouquiño a pouco hasta as raíces, hasta que a planta poda absorber. Entón eu fago eso, pero o das puntas tamén está ben. Sí que é certo, porque, a ver, non é... O ferro tense que descompoñer en outras cousas, non sei se é como é aquel ato de ferro, pode ser. Pero a terra pouco a pouco vais a encargar de descompoñela para que lle chegue á planta. Entón, hola, moi boas! Tardes e bicos desde Camariñas, estuven en... Ai, os pendientes que se... Olvidáronse, deixábamos solas aquí, pero tiñamos que deixar, tío, que ir arriba, colle os meus pendientes que me... Esta semana fun a Camariñas de paseo, fun de paseanta, e fun dar unha volta alá, que fun a un recado, e despois tal. Encontrime con unha seguidora miña, un encanto de muller, que me regalou os pendientes. Rosario, chámase. E regalou uns pendientes originales de... E dixen que os iba a poñer hoxe, e non me acordou. Pero bueno, porque se me conocedes xa sabedes que eu, mira, anillos, pulseras... Sabes cales me gustan? As que son así artesanales. Suelo comprar cando hai feiras, non? A esta xente que as fai na casa, que de xeito manual. Esas son as joias que a mí me gustan, por dicir... poño algo, pero calquera cousa que sexa feita así en masa, así, non me chistan mucho. Pero as pulseras que son así de cuero ou así feitas á man con cariño, esas sí que poño. Mais no verán, no inverno que me estorba. E claro, os pendientes olvidados. Non teño pendientes. Veis? Olvidáronse. Cago na chispa negra. Para o próximo directo. Hola, e me saludas, home, claro, Gerai, que tal? Avisaras que iba a ver xa. Pero que eu non sei canta xente da que teño aquí é dos sitios, entendes? Ti imagínate que dixo, Camariña está. Claro, tiña que facer un recado para a próxima aviso. Escoita, Ana Pasantes, invitaronme a ir o 30 de marzo, que é cando é a feira non vou saber dixilo ben, basta meter comigo. A ver, a última semana, coincidindo sempre que Semana Santa, este ano é a última semana de marzo, 28, 29, 30, pode ser, Ana, corrígeme, hai como unha feira da Puntilla de Camariñas. Entón ese é o día de ir, que é festa, rachada, e xente hai que ir a Camariñas, é listo. Que máis por aquí? Esta canle non é de política, é de cousas importantes. Home, claro. Pícame o nariz, pois sí que me pica. A verdade é que, mira, estaba pensando, a xente non se dá conta de que o rasco. Pensei eu que non pensaba. Joder, de feito, vou quitar as gafas, non sei por que me pica tanto. A punta do nariz solo, Pois sí que me pica. Vou coller un pañuelo. Pois, que é verdade, miña filla. Pero bueno, Ana, hai iso, home, encaixe de bolillos, e dicen mal, non?
quero dicir, Ana, avísoche de que o martes 13, non sei se che ven ou non, pero o martes 13 vou a estar, fago a presentación do desfile de disfraces e do concurso de disfraces nun pueblo que hai aquí que se chama a Pobra do Caramiñal. Martes 13, con festas, sabes? Con comparsas e con pasacalles e así, con sorpresa tamén, porque todas as que veñades disfrazadas de bruxas e bruxos, ides a subir comigo ao palco a facer unha coreografía fácil, váleme para todas as edades. Eu pensei que estabas mala. Que va? O que pasa é que me empezou a picar, e non sei por que me pica a punta do nariz. A ver, non sei por que me pica. Nada, que va, non, estou ben, eu pensei que estabas mal, nada de bolillos. Ben, sabemos o que hai na TVG. Sin dicir nada, pero sí, todos sabemos. Pero ás veces sale algo bo. Foi onde descubrín a Nusca. Ah, sí, en serio, antes non sabías de min por aí. É que ao falar gallego eu xa sei que é unha cousa que costa destacar nas redes por culpa do idioma. Pois eu pensei que tiñes unha manía, que teña un picor que flipas, agora non, porque ao limpalo xa non tanto, pero... En ese pueblo estuve yo. Bueno, pois Conchi, si te acercas o martes 13, que ademais é unha fecha así chula, pois verémonos por ali. Vou estar de presentadora nos carnavales. Bueno, e que máis, Lo, que máis me contades? Contádeme algo por aí, facédeme preguntas que, mi madre, 1 hora e 46 minutos. As 2 horas en punto pecho, porque isto non pode ser. Mira que hoxe foi como unha aposta, dixo eu, hoxe é 1 hora. Con quen eu estaba dicindo, dixeme, 1 hora, que si, joder, que hoxe 1 hora, se vou dixer a xente que 1 hora. Pero depois, claro, como me faledes de algo que me interese, que tal, é que, joder, pois se teño que contestar. Mostra de encaixe, e se ves quería verche. Eu vou a ir, creo que vou a ir o día 30, sí que vou a ir, de feito xa me invitaron a ir. Penso que o 30 que é o domingo, mírame aí. E se non, se che miro eu, Ana, non te preocupes que se che busco eu aquí. En marzo, o 30... o 30 é sábado, pois o 30. O 30 vémonos en Camariñas. Eu vou ir a Camariñas, a ver se vos atopo por ali. Bueno, tendesme que topar vos a min, porque eu teño vos que desvirtualizar. Eu para vos son esta cara. Eu para min vos non vos conoso, entón tendes que ser vos as que veñades a onda a min a saludarme, a falarme. E non teñades vergonza en vir a falarme, porque moitas veces a xente dime, e despois escríbeme, é que che vin, pero doume tanta vergonza a falar, che non che quería molestar, joder, non é molestia. Se teño presa eu voucho dicir, bueno, encantada de che ver, pero teño que ir, non pasa nada, sabes? Entón, se me vedes, tendesme que saludar. Gracias por as recetas, soes. Que tal un vídeo coa mamá facendo orellas? Pois non estaría mal, non estaría mal. O se Lolo vai de festa, vai de bailoteo. Que teñen unha comida do maior ou algo así. É algo moi bonito que fan aquí tamén neste ayuntamiento. Xúntanse todas as persoas maiores, non sei se son solo da terceira edad, e van a un restaurante e fan como se fora unha boda, non casa ninguén. Vai o alcalde tamén, están así ali con música, comen ben, pásano ben, toman unhas copiñas ou un champán ou o que sea, e despois teñen baile hasta a noite, e depois veñen para casa. Iso a min gustame moito, ves, é algo moi bonito que fan aquí, e xa hai anos e anos que o fan, Así que hoxe Lolo vaiche de bailoteo, pero foi moi guapa, tiñámola que enseñar, porque foi moi guapa. Parecía unha primavera. Cando a vin, dixolle que me pareces unha primavera, mami. Parecesme unha flor de primavera. Estaba moi guapa. A ver se vos la podo enseñar. Piriquí. Ai, Concho.
Pasa que eu non sei se ao poñérvola así, ma vedes, non se ve nada. Non se ve ben, cachis na mar. Iba moi guapa. Sí, pero estaría ben facendo as orellas. Fala ben, rapaz, que che vou lavar. Que dixen? Que dixen, Loli? Ai, mira que ás veces escapárseme cousas e non quero, pero que foi o que dixen? Pois non sei que foi, nin me dou conta. Mira ti a maldad que teño que nin me dou conta. Pois procuro non dixir, Martes 13, nin te cases nin te... Bueno, muller, bueno. Non lle fagas caso a ese martes 13. Vale, pero se procuro non poñerlle todas as palabras. Ou si puxeñas. Bueno, si, eu si, porque eu dixochas así e depois non me dou conta nin... E pois, que estás a dicir? Non sei. Miña nai diría, miren para ela como fala o castellano, sabes? Levo a donde a levo a Lolo comigo? Camariñas, non creo que me queira vir a tan lonxe. Mi hijo dice que cuando vaya de vacaciones me va a llevar a verte. Por la fan que soy tuya. Fan number one, non? Cando veñades de vacacións, e logo de onde eres, Conchi? De onde eres? Claro, se vindes por aquí avísasme e tomamos un café. Aquí tamén o fan pasando en gran... que tamén fan a comida do maior, non? Genial, porque me encanta. Ainda a semana pasada ou outra fixeron tamén que sempre a fan chamanlle a chocolatada. Tamén van todos os maiores van á tarde solo, non? Entón chocolate, bueno, quen queira café ou manzanilla tamén, pero o normal é chocolate, e pois teño un montón de postres na mesa. Churros, rosca, bizcochos, tartas, pastelitos e así, non? É un chocolate, e con música tamén. Está moi guai, non vamos agora a ser monxas. María José Rodríguez, non é que non vayamos a ser monxas, pero censuráronme moitos vídeos esta semana. Este mes podedes flipar cos vídeos censurados. Eu penso que o que vos dixen ao principio que dixen do Hyundai Kona e da variedade pirola do COVID, que non é que inventare os nombres, é que alguén os puxo, creo que algunha persona o denunciou, porque senón eu non entendo que... O sea, non dixen palabras malsonantes porque me dará a gana. Bueno, sí, foi porque me dá a gana, pero quero dicir, son palabras que eu non inventín. Repetinas como a pode repetir calquera persona en calquera ámbito social, porque son palabras que lle puxeron nombres a unhas cousas. Bloquearon un vídeo por dicir Hyundai Kona. Bueno, eso, como teñen aí ocultado. Mais outro máis tamén que diz que tiña lenguaje ofensivo, que incitaba a la violencia, que non estaba permitido pola comunidade. Sí. Hola, Nusca, hola, María Dolores Lobato. Chegas agora? Pois mira, chegas xusto para recoller a mesa, porque son as 53. Puntos nos íbamos a marchar, quero dicir. Se tendes algunha pregunta así que contarme, é un momento. Soy de Ourense, pero estoy en Vitoria. Amiga, bueno, pois cando viñas de vacacións á costa, ao mellor, se teño tempo ou podo, tomamos un cafeíño. Non pasa nada. Xa non se vai poder falar. Non se vai ver nada. Quero dicir que, cuidado, que, bueno, só contigo, non sei se es que estades aquí estabades antes, pero censuraron un vídeo bloqueado totalmente por contenido inapropiado, palabras malsonantes e que incitaban al odio. O que eran 4 fotos da miña veciñiña con un pitiño na man. A miña veciña vestida de arriba a baixo, que é o que dixo eu, se estuvera unha meniña en traje de baño ou un biquini ou así, non? Que diste, bueno, pois, vesolle lógica. Pero a meniña vestida de inverno con unha sudadera e con un pitiño así. As fotos, son 4 fotos, unha así, outra así, outra así, outra así, son as 4 fotos iguales,
e ni siquiera se di nada, cero, non lle escribo ni siquiera nada. Poñolle unha música bonita de violín e censuran o vídeo por palabras malsonantes, contenido inadecuado e incitación al odio. Cuidado, Pero, bueno, eu me imagino que é por eso da inteligencia artificial, que meten a facer esta selección, meten a inteligencia artificial e non sei que coño viron, que concho vieron en el vídeo e censuraron. Pero, bueno, mandei unha reclamación para que puxaran o vídeo outra vez en mans dunha persona que tuvera consciencia e volveron a poñer ben. Pero, como faz para ter a todos os bichos xuntos? Os bichos non nacen para pelear, o sea, sobreviven, o sea, matanse uns aos outros para comerse, non? Hai moi poucos bichos que maten por diversión, e uns deles somos nós. Pero, por exemplo, que problema podía ter que o can ou o gato mataran un pito ou unha galiña? Para que os iban a matar? Íbanos a matar porque teñen fame. Pois para evitar eso, hailles que dar de comer, pero non separados. Non ti aquí e ti aquí, non. Todos xuntos, e ti ali. É o que dixo eu non perdo o tempo enseñándolles a comer xuntos aos meus animales. Eu empleo o meu tempo dunha maneira diferente a como fai outra xente. A xente, porque ten que facer outras cousas, ou non quer emplear o seu tempo en isto, botalle de comer en vacieiros diferentes. Eu botolle a todos xuntos, estou ali. Se algún se pasa, no momento en que vai a comer, riñolle eu. Teño que ser eu a que estea ali facéndolle orden. Non, iso non é para ti, iso, sabes? Con paciencia. Se os animales non teñen fame e conviven xuntos, sabes? Non pode haber un ambiente de gritos, porque se ti gritas, os animales perciben esa ansiedade, ese griterío, e van a tomar como que se teñen que poñer en defensa. Se teñen que poñer en defensa, están preparados para o ataque. E un grito sempre senta mal a todo o mundo, e aos animales tamén. Entón, en un entorno apacible, tens que buscar un entorno apacible, botarlle a todos de comer e enseñarlle que teñen que estar xuntos. Pouco a pouco. Gracias por o cicatrizante. Moitísimas gracias, Milagros. Non te preocupes, Mila, porque vou facer un... Mi mãe que sempre dixo o mismo depois non... De verdade, mira, pasa unha semana así, xum! E cando me dou conta, mi mãe, non fixen un vídeo aínda de tal ou de cual. Joder, é que se me pasan uns días guanda. Pero teño que facer un vídeo de como se fai a pasta cicatrizante, como guardala e como empleala en directo ali, para que o vexades. Pero sí, que non fai falta comprala. Vai perfectamente, bueno. Tamén o ano pasado censuraron fotos dun cosido. Creo cho ben, porque con que haxa unha persona que che denuncie un vídeo, que non ten por que ser porque ves algo inadecuado no teu vídeo, simplemente pode ser unha persona que che caíra mal ou que lle caes mal, e en vez de pasar e bloquearche, que é o que se debería de facer, joder, tan fácil como é. Pois non, entra e denuncian o teu vídeo. Entón, pode ser que a persona que está revisando as denuncias pode ser que diga, que tanto traballo teño, e que diga, acepto, e acepta as denuncias todas, e o que fai é bloquear eses vídeos. É o máis fácil. Ou que a persona que está nese momento atendendo ás denuncias mire o vídeo e diga, pois non, entón mandalle un mensaje á persona que denunciou e ponlle, non hemos censurado el vídeo porque non encontramos motivo alguno para, non, tal, pode ser, pero pode ser que, bueno, pois si, veña, todas as denuncias para diante, eu vou para a casa, traballo listo, e iso debeu de ser o que me pasou a min, e censuran vídeos, bueno, hombre, cal é o mellor animal para comer a erva, sin que como os frutales? Non creo que exista un animal que coma a erva que non che coma tamén os frutales, pero bueno, se teño que dicir apostaría polos patos, máis os patos mudos ou así, porque os patos, aparte de comeren a erva, comen tamén os caracoles, e non suelen comer nas tonas, tipo as ovellas, as cabritas, esas sí que son boas, pero non podes ter frutales porque chos roen todos. Pero se tiña que dicir unha cousa, diríache patos
patos parrulos, esas cousas ao mellor non che tocan tanto nos árboles. E outro vídeo da queimada, seino. Bueno, marcho que teño que marchar, eu tamén. Bueno, miñas guapas, miñas followers queridas, moitísimas gracias por estaredes aquí. Mima, vou pechar as 2 horas en punto, Cuidado que puntual son. Como di a miña taxa, hai que irindo porque está xa no fondo de todo, xa non me queda nada, mas está algo fría. Así que, pois nada, moitísimas gracias por estar aquí este ratiño comigo. Non sei se vos sigue vindo ben facer isto, por exemplo, os domingos. Chegastes tarde? Sí, Celia, xa acabamos, agora xa acabamos. Chegastes para darnos un biquiño de despedida? Un biquiño aquí, Celia? Un biquiño aquí. E nada, si tendes algunha sugerencia ao mellor de outro día, porque hoxe estaba un día fantástico e ao mellor agora os domingos apetece máis ir a pasear, ao mellor preferides que o directo sexa, pois, non sei, o viernes á noite ou o sábado ás 10 da noite, ou, sabes, propuestas. A mí mandádeme propuestas, que as vou a ler todas, vale? Se non me dá tempo a contestar unha por unha, doulle a me gusta. Se vos aparece que Nusca lle dou a me gusta, fun eu, non teño un secretario nin unha secretaria que me faga ese traballo, fago eu. O que pasa é que leo os mensajes, doulle a me gusta así, para que vexades que estou aí, pero non me dá tempo a chatear, a contestarvos a todas. Entón, nada, propuestas para se queredes un directo outro día que non sexa o domingo pola tarde, para aproveitalo paseando ou tomando un heladiño por aí. E nada, como digo sempre, non é un mensaje banal, quero dicir, facédeme caso. Coidádevos, portádevos ben e, de verdad, sede moi felices. Son os millores 3 consellos que vos podo dar e que tamén os acollo eu para min. Un biquiño, xente, vamos alá.